Cunha ampla presenza de afeccionados nas bancadas do Municipal de Barraña, onte domingo disputouse o derbi comarcal entre o Boiro e o Arousa, que rematou co resultado final de 0-2. Aínda así, a pesar da diferenza no marcador, resultou un partido vibrante, no que os boirenses non foron inferiores ao seu rival. No inicios de Jorge Otero saíron máis enchufados ao partido, levando dominio no xogo. Foi nestes primeiros minutos de xogo cando se producía ademais a nota tráxica, coa lesión de Taboada, despois de recibir un testarazo de Sibidé, na disputa dun balón aéreo. O xogador boirense tivo que abandonar o partido e foi trasladado a un centro hospitalario, onde en observacións pasou a noite, aínda que a mañá xa foi dado de alta. O lance obrigou a suspender o choque uns minutos. O parón favoreceu ao Boiro, que a partir de aí iniciou o seu dominio. A pouco para o remate da primeira parte producíase tamén unha das xogadas claves que puido cambiar o signo do partido. O brasileiro Igor caía dentro da área tras un choque con un rival, aínda que o colexiado non interpretou nada. A xogada foi moi protestada polo Boiro e tamén pola bancada. Eran os mellores momentos para os boirenses. Co resultado de 0-0 chegaríase ao descanso. Xa na segunda parte, máis do mesmo. Os dous equipos intentaban facerse co dominio do xogo, pero sen apenas perigo na área rival. A falta de 15 minutos para o final do partido, o Arousa conseguiría adiantarse. Unha xogada por banda de Suso, Javi Pazos e Gerai acabou co balón nos pés deste último, que de tiro cruzado enviaba o balón ao fondo das mallas. Era o 0-1. O tanto deixou noqueado ao Boiro, que 3 minutos máis tarde vería de novo perforada a súa portería. Esta vez era Javi Pazos, que recibía só no segundo pau e enviaba o balón adentro da portería. Sen tempo para a recuperación, o Boiro vía como se lle escapaba o partido. Os 3 puntos sitúan ao Arousa na 9ª praza con 14 puntos, os mesmos que ten o Boiro, que agora se ve superado polos vilagarciáns na clasificación. Na próxima xornada o Arousa recibirá na Lomba o Barbadás, mentres que o Boiro enfrontarase ao Alondras.